Grazas, señora presidenta. Bo día, señoras e señores diputados. Señor conselleiro, en nome do Grupo Parlamentar do BNG, presento esta moción para sustanciar a interpelación debatida na sesión plenaria do 8 de abril referente ao tema sobre o sistema de préstamo universal de libros de texto. Naquela interpelación, o Bloque puxo de manifesto máis unha vez que sempre defendeu un sistema de ensino básico obrigatorio galego con carácter público e gratuíto de cara a favorecer o dereito do alumnado galego á igualdade de oportunidades. O BNG sempre defendeu un ensino obrigatorio galego planificado en función dos intereses do noso país, potenciador da nosa identidade propia, co galego como lingua vehicular e dirixido e controlado polas institucións educativas galegas. No BNG, desde logo, creemos que o ensino é un dereito fundamental que arrinca alá pola época da Revolución Francesa, cando se falaba de que todos os seres humanos nacen libres e iguais en dignidade e máis en dereitos. Dereito fundamental gratuíto recoñecido hai máis de 65 anos na Asamblea Xeral das Nacións Unidas. Dereito fundamental gratuíto recoñecido hoxe en día por toda a legislación vixente nacional e internacional. Señoras e señores deputados, o Grupo Parlamentar do BNG defendeu a gratuidade total do ensino básico na interpelación ao señor conselleiro que hoxe estamos a sustanciar porque, en primeiro lugar, a legislación educativa actual, nacional e internacional recoñece a gratuidade e obrigatoriedade do ensino básico. Mais, a pesar deste recoñecemento, na Galiza, lamentablemente, milleiros de familias vense na obriga de dedicar cantidades importantes de diñeiro a pagar un ensino que, en teoría, debe ser obrigatorio e gratuíto. Lamentablemente, o señor conselleiro, cando foi interpelado polo BNG, nin garantiu o dereito á educación básica gratuíta da totalidade de galegos e galegas, nin garantiu o orzamento económico para establecer tal dereito. Tampouco manifestou a súa disposición a compartir as recomendacións formuladas polo Valedor do Pobo no informe xa do ano pasado, para non seguir a recortar os orzamentos no Servizo Fundamental Educación, nomeadamente na área rural e na montaña galega. Tampouco manifestou a súa disposición a compartir as recomendacións formuladas pola Defensora del Pueblo de cara a garantir o carácter gratuíto da ensinanza nos niveis obrigatorios como único xeito de garantir o acceso de todos a estes estudos. Gratuidade que debería facerse, según ela, extensiva aos libros de texto e material didáctico utilizado para cursar os referidos niveis. Nada diso o señor conselleiro se a Xunta dispón dun estudo sobre o impacto que a aplicación da lei BERT supoñerá para as familias galegas no vindeiro curso. Nada sobre a recomendación de aplicar preferentemente sistema do préstamo universal e reutilización dos libros de texto pola súa maior eficiencia e menor custe. E para favorecer esta utilización no ensino obrigatorio pola súa indubidável contribución ao proceso educativo do alumnado e a adquisición de hábitos cívicos e de convivencia. Señoras e señores deputados, o Grupo Parlamentar do BNG defende e defenderá a gratuidade total do ensino básico obrigatorio. O BNG, por suposto, que seguirá a denunciar tamén o continuo recorte orzamentario na educación galega e xa van 5 anos. Recorte que provoca perda do dereito á igualdade de oportunidades do alumnado galego. Triste logro educativo o goberno do señor Feijóo cando se reflexa en menos profesorado, en máis ratio de alumnos por aula, en menos axudas para pago de libros, en menos axudas para bolsas, en menos axudas para comedores, etcétera, etcétera.
O BNG entende, desde logo, que o Goberno galego debe garantir a gratuidade do ensino obrigatorio porque, en primeiro lugar, a legislación así o recoñece, aínda que a Xunta continúa coa súa política educativa de recorta e paga. O Goberno galego para nós debe garantir, no contexto socioeconómico no que estamos a viver, máis de 280.000 desempregados, 650.000 persoas galegas no límite da exclusión social. Por certo, neste fin de semana moito se falou de que o 30% da poboación en idade escolar obrigatoria tamén forma parte destas 650.000 persoas en risco de exclusión social, 60.000 persoas galegas que non teñen nin pa libros nin pa comer, non hai ingresos nesas familias. Por lo tanto, nós entendemos que nesta situación moitas familias non poden asumir máis gastos en educación. Moitas familias, de ter que pagar libros, chegarían a formar parte tamén desta exclusión social. Por último, o Goberno galego para nós debe garantir, porque é posible aceptar, digamos, a legislación educativa actual e garantir o dereito ao ensino obrigatorio e ao ensino gratuito, mediante un sistema que non é novedoso, que xa funcionou na época do bipartito, que se chamaba Sistema de Préstamo Universal. Un sistema socialmente moito máis xustos, porque trata a todos por igual, moito máis eficiente económicamente, porque cos mesmos cartos que, según o BP, invirte para pagar os libros do 25%, como daquela só se pagaba cada 4 anos, o 25 por 4 é o 100%. O sea, co mesmo diñeiro pagaríamos o de todos. Antes, é o dereito do ensino para nós, por suposto, que é o primeiro, que seguir o pago a multimillonarios e banqueiros que efectivamente son os causantes da crise actual. O Grupo Parlamentar do BNG considera que recuperar o sistema de préstamos para garantir a gratuidade do ensino básico obrigatorio é o modelo. Esta mesma consideración xa ten manifestado a parte do BNG a práctica totalidade das AMPAs, Sindicato de Ensino, e moitos partidos políticos, PP a parte, por suposto. Tamén a Defensora do Pobo fixo recomendacións de cara a garantir o carácter gratuito que, según ela, leo palabras textuais, debería facerse extensivo aos libros de texto e material didáctico utilizado para cursar os referidos niveis, o que exixe medidas que fagan posíbel o acceso de todos os alumnos e alumnas aos mesmos sen coste algún. Señoras e señores deputados, o BNG considera que para garantir a gratuidade do ensino básico obrigatorio, dende logo, este Parlamento galego debe instar a Xunta de Galiza a, en primeiro lugar, garantir o dereito á gratuidade do ensino público obrigatorio na Galiza, incluindo nese dereito a gratuidade do material escolar e didáctico que o alumno precise pro mesmo. E, en segundo lugar, establecer a gratuidade de libro de texto mediante o sistema de préstamo universal por alumnado do ensino público durante a educación obrigatoria. Señoras e señores deputados, agardo, desde logo, o apoio de todos os grupos parlamentares para facer posíbel o cumprimento da legislación educativa, porque xa o dixen que a legislación educativa actual, tanto nacional como internacional, recoñece este dereito para garantir o dereito ao ensino básico de todos os galegos e de todas as galegas de xeito gratuito. Polo de agora, máis nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Combo. Intervención dos grupos parlamentarios. Polo grupo